Hola, hola, aquí estou outra vez, Eloi, de Nada Original, para contarvos un poquinho máis da edición. Quería contarvos un par de temas que, digamos, deixei de lado conscientemente, a propósito no último vídeo, un par de detalles sobre como facemos todo o asunto. Pero para os máis hardcore, estou aquí para contar ese detalle. Así que, alá vamos. Entón, aquí temos o Audacity, pues imaginades a pista que digamos as pistas do mismo capítulo que vos estaba ensinando antes, ¿no? E basicamente, se recordades, parte do asunto que vos ensinaba é que en lugar de andar silenciando, cortando un por un os pasos, facémolos, digamos, de golpe. Pero vamos anotando pouco a pouco. Entonces, por exemplo, isto é algo que queremos silenciar na pista de Eloy, pues eu vou poñendo etiquetas. Isto tamén o quero editar, pues vou poñendo etiquetas. Podes ir notando que vou facendo un certo código que son os nombres, vale? E, como xa vos ensinei antes, é importante que as pistas para cada operación, as etiquetas para cada operación estén nunha pista de etiquetas, ¿no? Entón, poderías pensar, vou a engadir unha pista de etiquetas e a ver como movo isto pa aquí ben baixo. Bueno, xa vos lo digo eu, editar etiqueta. E tedes que facer un clic e móvese para o sitio, ¿no? Ahora, quero silenciar a rama, pues selecciono por aí, volvo a facer, pero vedes que ao final a etiqueta activa, a pista de etiquetas activa, ou a que este enriba, nin sequera o sei moi ben. A que este enriba, creo, é a que acaba por funcionar. O cual acaba por ser un pequeno jaleo. Se temos que mover todas as pistas e crear unha pista de máis pistas, ¿no? Pues eu se quixera facer aquí mrama, pero despois ta teño que mover. Isto, a realidade é que é un montón de clics. E se teño que facer isto para cada ciclo de edición, e cada ciclo de edición chámonlle, pues, para cada episodio, pues eu fago, por suposto, non fago unha edición xa vai listo para publicar. Típicamente o que fago é unha edición e paso o meu teléfono, escoito o podcast e aínda así me dou conta, pues, paseando por aí, como se escoitase calquer outro podcast, e me dou conta de que ten algún erro, ¿no? Entonces volvo e, como vedes, coas pistas, pues simplemente podo volver ao paso anterior e engado algúns cortes máis, típicamente, ou algún silencio máis de algunha cousa que sobra, algunha interrupción que nos facemos, etc, etc, ¿no? Pero isto vou no construindo incrementalmente, pero fago eses ciclos de exportar, escoitar no teléfono, identificar erros cunha escoita completa e volver ao inicio, ¿no? Pois, se teño que facer isto para cada vez, realmente é un pouco incómodo. E además veredes que, polo menos nesta versión, exportar etiquetas, vou chamar así, text completo, ímolo ver, fixen unha carpeta para o asunto, vedes que, cando eu fago isto, quedan todas, a pesar de que isto este en varias pistas de etiquetas, isto queda todo acumulado. Que, por suposto, que poderíamos facer? Pois poderíamos andar cortando isto manualmente, mando a outro arquivo de texto, as de rama mandoas a outro arquivo de texto, e se somos un pouco apañados con un editor de texto, acaba un, pois, non sendo pa tanto, ¿no? De todas maneiras, vou vos ensinar que pinta teñen as etiquetas dunha edición real. Vou importar as últimas que exportei para este episodio de Lolita e mirade que jaleo de cortes, etiquetas, silencios. Se teño que cada un destos ítems movelo para outra pista a mao, pois realmente isto é inviable. Vou vos ensinar. Por certo, vou a exportar, por que non? Exportar etiquetas, exporto para esta carpeta, reemplazo, chamelle test completo. Mirade que realmente hai 141, digamos, etiquetas. Isto, lógicamente, se teño que
pasalas todas é inviable facer isto de maneira áxil e facer varios ciclos, no? de edición, lógicamente. Entonces, a que punto cheguei? Agora veredes que quizás isto é solo un pouco para os máis hardcore. Sei que isto poderíamos facer manualmente. Se sodes apañadas con un editor de texto, podedes facer marcar a liña. Vedes, bueno, xusto isto foi o desfase, só teño unha vez, pero se quero marcar a liña, buscar todo, podo bookmark, podría cortar e copiar só as derramas. Isto realmente podrías facer manualmente se un sabe o que fai, non é tampouco a morte de naide. Pero cheguei a un punto donde me escribí un par de programiñas para gestionar isto, vale? Isto vou vos enseñar agora a pinta que ten. Por certo, o que fixen eu para isto, escribín, tédelo se queredes descargar, está no meu GitHub, son un par de programiñas moi simples, que basicamente o gordo que fan é este proceso de split, de partir as pistas, non? Teño aquí RStudio, que é un entorno de traballo para R, no que pues vamos a hacer unha simulación de que pinta tería isto. E xa teño instalado o paquete, logo podemos falar disto, pero teño estas dúas funcións, que é split labels, partir as etiquetas, e aquí teño o texto de, como se chama? Text completo, .txt, ejecuto o comando, e veredes que, basicamente, o que fixo é que me partiu as arquivos de etiquetas para que eu agora no Audacity poda meter, importar etiquetas directo e poda ter separados, por exemplo, as que son para mutear a Eloi. Recordade que o que facíamos era sincronizar as pistas e audio etiquetado. Seleccionamos outra vez audio etiquetado, silenciábamos, vale? Eso é o que facíamos. E para eso necesitamos que as pistas de etiquetas estén por separados. Vale? Isto basicamente isto é unha das cousas que máis fago nos ciclos, vale? Exporto, toco no Audacity, exporto, pero volvo a exportar, volvo a escoitar no teléfono, etcétera, etcétera, non? Se non tuvera isto, realmente non sería tan ágil, non? Porque teria que facer este traballo a man, ou simplemente seguramente o que acabaría facendo sería facer menos ciclos de edición, pero intentaría ser máis perfeccionista, non? E cada ciclo de edición levaríame moito máis, non? Isto é o que estamos facendo. Adicionalmente, hai outra función que non uso tanto, pero tamén me soluciona, é que vou mostrarvos as etiquetas. Cando fago dos cortes, os puntos clave son etiquetas. A parte dos silencios, teño, por unha parte, a etiqueta donde vou marcando, cando faigo unha escoita, vou mascando os hitos, non? Pois, por exemplo, aquí identifiquei que teño que meter un jingle, aquí identifiquei que hai unha cosa que hai que silenciar o xío, aquí hai que silenciar un jingle, non? É o momento de meter un jingle, entonces simplemente estos me sirven de guía, simplemente, non? Pero, fijadesvos unha cousa que pasa, que cando fago o audio etiquetado e lle dou a cortar, as pistas comprímense, lógicamente, pero os hitos non se comprimiron, entón de repente pois xa non me están marcando o que tiñan que marcar. Isto pode ser que noutra versión de Audacity acabe por ser mellorado, pero realmente ahora mismo isto hai no que facer manualmente. E, unha vez máis, o que fixen foi un pequeno script para eso, que pues, tamén dentro do mesmo paquete AC Labeler, non me acordo do nombre que lle puxen, pero AC debe ser de Audacity e Label das etiquetas e R de R. E a outra función, que non se chama split, que se chama cat label track. Ten dúas funcións que teño que meter
como se chama ou que nombre lle puxen ou bueno, cale a, se vos fijades, teño que darlle o nome da etiqueta de hitos, que en este caso se chama así. Se non recordo mal, isto teño que meter con comillas, non me acordo. E outro é o nome da etiqueta que utilizamos para cortar. A ver se digo ben. E isto tamén ejecuta e o que fai é generar unha nova pista de etiquetas que non deixa de ser unha operación sobre estes números, porque o corte ao final é que mover estes números de desfase. E pois cando meto isto no Audacity teño unha pista donde fijadesvos que, por exemplo, esta marca do jingle de Podgalego está ahora, tras os cortes, está donde ten que estar. Esta é a idea, non? Ou deslogo máis cerca do que ten que estar. Tampouco é que non sei se estou cubrindo o algoritmo perfectamente, pero desde logo aquí non é o sitio correcto. Cando cuidamos todo o audio, isto sempre me funcionou ben, está bastante, desde logo, se non exactamente, está bastante máis cerca do punto, non? Entón, isto queda obsoleto e sigo tendo os hitos de onde ten que acabar, onde ten que empezar as cousas en función do que teña cortado das outras pistas. Se quixerades facer isto, que necesitades? Bueno, eu estou utilizando RStudio, non tedes que ter RStudio, podedes utilizar outro IDE, pero por que non? E despois necesitades ter instalado, necesitades instalar o paquetiño este que fixen desde o meu GitHub. Que para facer isto, primeiro tedes que ter instalado o paquete que se chama DevTools. DevTools, instaládelo, vedes aquí, non sei se sois familiarizados con isto, pero se tedes install packages, vale? E despois, tendo DevTools, o que podes facer, hai un comando que se chama install GitHub, e se non recordo mal, o nombre que tedes que usar pois é basicamente o nome do repositorio, que é el ITF así labeler, que eu este caso, pues bueno, non teño nada que facer porque xa teño instalado, pero eso basicamente sería o que teríades que utilizar. E despois, pues bueno, logo o mínimo é que tedes que saber o básico de R para basicamente metervos na carpeta donde tedes os arquivos, vale? Que basicamente, por certo, Ctrl Shift H, pero se non tamén está por aquí. Bueno, non sei onde está porque, como xa vos digo, solo facer estas cousas por línea de comandos e funciona, vale? Pero se non, este é o comando set working directory e vai a carpeta onde tedes as cousas e despois simplemente hai que escribir o nome das funcións co o nome dos arquivos e fai estas cousas. Xa sei que isto é só para os máis hardcore ou para o curioso que pasase por aquí, pero isto é, a verdade é que isto me permite facer, isto me permite a vez ser tiquismiquis co audio, ter uns ciclos de iteración bastante rápidos. Se quero silenciar calquera cousa, nun momento teño unha versión nova do audio que me podo meter no teléfono e escoitar por aí cando me vou de paseo no coche ou como se fose calquera outro podcast, non? E con esto, pues, acabamos acabo este vídeo e a explicación de como estamos facendo a edición nestos momentos. Contádenos se vestes isto, se vos resulta interesante, algún punto, todos, ou se pensades que a tos está ben tamén nos podcasts. Adeus.